A dotación dun ascensor no local do Liceo de Rianxo, reconvertido en centro social, ascenderá a preto de 81.000 euros. A Deputación da Coruña chegará o 80% do orzamento, 64.000 euros, mentres que o resto será financiado con fondos municipais. Con esta obra darase resposta á demanda de accesibilidade que precisaba esta instalación, un inmoble de 3 plantas que carecía de elevador, o que dificultaba o seu uso por parte de persoas con mobilidade reducida. Vimos de asinar coa Deputación Provincial un convenio polo que a Deputación comprométese a financiar o 80% dos custes do ascensor que terá o Liceo Marítimo Rianxeiro. Como saben, o Liceo é o edificio local social pensado para os maiores de Rianxo, un lugar de lecer, de aprender, de disfrutar, e con esta dotación permitirá que ese edificio que carecía neste momento de accesibilidade poida disfrutar dela. É un ascensor exterior, un ascensor que vai pola zona do paseo marítimo e que permitirá de aí acceder a calqueira das dúas andares superiores do propio liceo. A eliminación das barreiras arquitectónicas será tamén requisito indispensable para que o Club de Xubilados poida trasladar a súa sede ao inmoble, tras ter que abandonar o actual local do que dispoñían situado no baixo da confraría. É unha boa nova porque, evidentemente, cando falamos de colectivos en xeral, todas as persoas necesitamos neste momento que haxa unhas facilidades para o que é a accesibilidade e con isto queda garantido, blindado e de alguma maneira xa inicia os seus trámites para a adxudicación desta obra. Na actualidade o edificio do Liceo está a ser empregado para a realización de talleres da UNED Senior, do programa Apego de Normalización Lingüística, así como de outros colectivos e entidades de Rianxo.